O mexillón galego comeza os trámites para facerse co selo MSC, un distintivo que recoñece a sostibilidade do produto a nivel internacional. Para obtelo, unha certificadora independente encargarase de avaliar o sistema de produción da denominación de orixe. Se supera o exame, o produto pasará a formar parte dese club de produtos mariños que poden presumir de contribuir a un mellor futuro para os nosos océanos. Trabajamos desde hace 20 años y nuestra misión es un futuro lleno de peces. Somos una organización internacional con un propósito ambiental y es que las generaciones futuras puedan disfrutar de los recursos marinos igual que los estamos disfrutando a día de hoy. La realidad es que en estos 20 años la situación en los océanos no ha mejorado. Podemos decir que estamos en una situación de alarma. Hoxe en Vilagarcía deron conta dos detalles que se someterán a exame para facerse con este distintivo. Vaise analizar o estado do stock, os impactos ambientais e o xeito de cultivo dos bivalvos. Tamén se van a avaliar as bateas de todas as rías galegas e a colocación da semente nas zonas de cría. Se identifica la especie objetivo que se va a evaluar, en este caso es el mejillón gallego de Mytilus galloprovincialis, y se analiza cuál es la situación, si está en una situación de abundancia, si hay unas reglas de control de captura, cómo está esa población en concreto. El principio 2 analiza todo lo que tiene que ver con el impacto del arte de pesca, es decir, a la hora de capturar esa especie, qué interacción se tiene con otras especies, con el hábitat, con el ecosistema. Facerse con este selo pode traducirse pro sector nun aumento da competitividade. Cada vez máis consumidores son máis sensibles, non, a consumir alimentos que procedan de actividades bueno, pues, que teñan prácticas sostibles, por así dicilo, e bueno, é que mellor exemplo que Mexillón de Galicia de empezar hoxe aquí o que é este camiño. Máis de 40.000 produtos mariños comercializados en 108 países levan o selo MSC. Se todo vai ben, en breve o mexillón galego pasará a formar parte desta lista.